Queridos nenos e nenas, é un auténtico prazer volver a estar con todos e todas vos. O do portátil son eu, Melchor, e falo en nome dos meus compañeiros Gaspar e Baltasar, os que teño aquí ao meu lado, pendentes de todo o que escribo. Quero que saibades que recibimos puntualmente todas as vosas cartas. Grazas polos vosos consellos e mensaxes, algunhas moi simpáticas e ocorrentes. Este ano máis que nunca os temos moi, pero que moi presentes. Somos conscientes de todo o que estades a pasar como consecuencia desta pandemia que chegou de xeito inesperado ás nosas vidas, e tamén que o 2020 vai a marcar sen dúbida un antes e un despois na nosa forma de vivir, de relacionarnos. Por esta razón, tanto Gaspar como Baltasar e máis eu queríamos estar máis presentes que nunca nesta noite tan especial. Sobre todo porque por motivos de seguridade e para preservar a vosa saúde e a das vosas familias, o Goberno do Concello, con bo criterio, decidiu suspender a cabalgata no noso honor. E agora deixo vos, queridiños, porque xa estamos a piques de saír para Tomiño, Como? Oh, claro, Baltasar ten razón, isto se merece un selfie. Co móvil de Gaspar, que ten mellor cámara. Poñámonos guapos, rumbo a Tomiño. Estou seguro que cando Johann Strauss compuxo o Danubio Azul, en realidade estaba pensando no Miño Azul. Este río é un tesouro natural. Que paisaxe, que maravilla. Estamos abraiados. E como din por aquí, zrau, xa estamos en Goián. Grazas ao noso patrón Lito, todo un lobo de río, aínda que nós, máis que de auga, somos che de terra seca. Cuidado coa capa, Gaspar. Ui, polas miñas barbas que vai frío. Que arrepío. Xa estamos en Tomiño. E xa que estamos neste espazo de lecer, queremos aproveitar a ocasión para aplaudir a vosa fortaleza. Ben sabemos da vosa capacidade de adaptación a esta nova realidade que estamos a vivir. Si, moita forza e ánimo, forza! Estades a facelo moi ben. Sodes a nosa fortaleza. Pois xa estamos en Tomiño. Mira, así visto desde arriba, a vosa vila ten forma de estrela. Bo Nadal, queridiños. E sempre que estamos en Tomiño facémoslle unha visita á vosa alcaldesa. Ola, Sandra, grazas pola acollida. Si, sei que estás triste porque este ano non hai cabalgata. E nós tamén. Pero toca cuidarse. Virán tempos mellores. Adeus, Sandra. Saúda a todos os tomiñeses e tomiñesas da nosa parte. Ai, a verdade é que aquí sentímonos como na nosa casa. Vimos cargadiños de regalos, non podía ser doutro xeito, tendo en conta o ben que vos portastes. Sodes os nosos heróis.
E sempre que vimos a Tomiño facemos unha paradiña no voso mercado para comprar e degustar os produtos da zona. Que cousas máis ricas e sanas. Bueno, meus queridiños, temos que marchar. Aínda nos quedan moitos sitios que visitar e moitos regalos que entregar. Mandamos vos moitos bicos e abrazos para vos e as vosas familias. E moito ánimo. Estades a facelo moi ben. Estamos moi orgullosos de vos. Que disfrutedes moito cos vosos regalos. Vémonos o ano que ven na cabalgata e sen mascarilla para facernos unha foto como esta. Entre todos e todas ímolo conseguir. Foi un auténtico prazer. Saúde e tempo para disfrutala con moito cariño. Melchor, Gaspar e Baltasar, os vosos reis magos de Oriente.